Traballadores da empresa Valoriza encargada do servizo de recollida do lixo en Cambados, Meis e Vilanova volveron hoxe á rúa. Fixérono na vila cambadesa dende o Salón Peña ata a sede da Mancomunidade do Salnés para reclamar a actualización dos seus salarios conxelados dende o 2016. Eles levan sin actualización salarial desde o ano 2017. Entonces, os márgenes que ten a empresa ahora mismo son os márgenes pequenos, son os de adjudicación do servicio prácticamente. Non lle, salvo algunos porcentajes que podemos negociar para actualizar salarios, pero non na medida en que os traballadores demandan, que demandan a actualización salarial desde o ano 2017. O cadro de persoal e a empresa están inmersos nas negociacións para renovar o convenio colectivo caducado no 2016. Os traballadores reclaman un incremento salarial do 10% ata o 2024 para despois negociar incrementos que compensen os anos de conxelación. Nós o que queremos é establecer as bases ahora mismo para que nos propios convenios ir recuperando. Entonces, non estamos pedindo de que todo o que deixaron de perder que recuperen agora, non é eso. Sabemos que é un volumen alto e nós estamos en condicións de sentar as bases para que os próximos incrementos do convenio pues, que teñan capacidade de recuperación. Non? Neste punto sería preciso o compromiso da Mancomunidade do Salnés adxudicataria do servizo. Dende a CIGA reclaman que publique novos pregos de condicións antes de que remate o actual contrato no 2025, contemplando a actualización dos salarios co IPC anualmente. Valoriza ten un contrato hasta o abril do 2025, se mal non recordo. Bueno, nós tendríamos que pactar con Valoriza hasta o 2024 e antes de 2025 facer unhas novas plicas donde conste de que nós vamos ter os nosos dereitos igual aí para a próxima empresa que entre que nos acolla co que nos temos. Non que teñamos que seguir luchando nesa mesma línea que estamos agora, senón pan poxe, fame pa mañá. Os traballadores explicaron hoxe que xa foron convocados a unha nova reunión con Valoriza para continuar coas negociacións. Será o vindeiro día 25 de abril.